Apenas queda un mes para que se celebren as festas de verán da Rúa e queremos falar ca alcaldesa da Rúa, con María González Albert, para que nos explique un pouco como van a ser este ano, porque teñen un cambio significativo. Sí, van a ser diferentes. Van a ser diferentes e esperamos que sean as mellores en moito tempo. Eu sei que hai como un ruxe, non? Así pola vila, sei que hai xente que non está con ganas de cambiar as festas, pero era unha necesidade vital, legal e sobre todo de seguridade para este concello. Creo que o ano pasado, cando entramos no goberno, que nos atopamos xa con as festas moi programadas, moi encima de nós, porque o cambio de goberno se foi a mediados de xuño, entre que, bueno, faz o cambio e demais, pois te atopas con que xa tes as festas encima, pero xa avisamos daquela que era a última vez que se facían as festas naquelas condicións de inseguridade e de incumplimento da lei, como se fixeron o ano pasado nun entorno que o da Calle Estación, que onde se fixeron tradicionalmente as nosas festas, que hoxe nin de lonxe cumple cos requerimentos que marca o decreto, neste caso o decreto 226 de 2022, que dice como teñen que ser tanto as normas de seguridade como de acceso, evacuación, etc., das actividades públicas deste tipo, non? Entón, ante esta situación, había unha alternativa que era evidente, que era este entorno no que nos atopamos agora mismo, que é o antigo campo de fútbol da Rúa, un espazo grande que acumula máis de 1 hectárea e que nos vai permitir, primeiro de nada, facer as festas con seguridade. Que tipo de festas ou cuáles son as actuacións que se van a traer para aquí, para o Aguillón? Porque, como ben dixo no último pleno, aí vai haber orquestas ou charangas, vai haber tamén actividade na Rúa, non? Sí, nos plantexamos este mes de agosto precisamente porque é un ano de moitas mudanzas e plantexamos unhas festas, máis que unhas festas, unha actividade cultural durante prácticamente todo o mes de agosto, sobre todo, pero tamén en xullo, non? Entón, a actividade cultural e festiva de agosto vai ir desde o mismo día 1, que é o día que arrancan as festas de verán, continuarán durante toda esa semana, até a chegar a Bacofesta e até a semana seguinte na que se celebran as festas do San Roque na Rúa Vella. Entón, no que ten a ver estrictamente coas festas da Rúa, nos optamos por un modelo mixto, no que as grandes actuacións e as grandes atraccións se van a desenvolver nesta área na que nos atopamos agora do Aguillón, por esta cuestión de que falábamos antes, por unha cuestión de espazo e de seguridade sobre todas as cousas. E despois hai outra serie de actividades que non teñen eses requerimentos, que se poden desenvolver sen problemas no centro da vila, como pode ser, falabas ti, non? As charangas, evidentemente, que se van a desplazar polo centro da vila, tamén o día dos pinchadiscos, que abre as festas, que o xoves, me parece, se non me equivoco de data, xoves día 1, que este ano arrancamos no propio día unhas festas, eso vai se desenvolver como se viña facendo regularmente na calle da Estación. Despois as orquestas e as atraccións de feira dos días 2, 3 e 4, eso que se vai a desenvolver aquí nesta contorna, e despois a partir do día 5 vai haber tamén actividade no centro da vila de novo, haberá concertos tamén na Rúa do Doutor Vila, até chegar ao seguinte fin de semana na que teremos a Bacofesta nun entorno un pouco máis lonxano e na parte máis da beira do río. Está ben entendido que un sector que non está moi conforme que se baixen aquí as festas é o sector da hostalaría. Non cabe ningunha dúbida que as horas da mañá van a ter os seus grupos con charangas, o son da música, con bandas, co que toda a festa require, e despois a noite, unha vez que se cerre e que se peche o espazo, dado que teñen, ademais, os días de festa, creo, non, igual me estou botando a piscina, teñen un horario máis amplo, a xente pode seguir divertíndose, non? Sí, eu teño dúas cousas no que ten a ver coas festas deste ano. Primeiro, creo que hai que focalizar o debate onde está de verdade, non é unha cuestión de gustos. Eu entendo que a cada quen nos gustan as festas da estación, pois a mí lles chamo así, chamolle esas festas da estación, porque tradicionalmente foron nese barrio. Eu crecín nese barrio e a min gustan as festas nese barrio. Non se trata de que che gusta máis ou que che gusta menos. Trátase de onde podes garantir, na medida do posible, as condicións de seguridade na xente. Entón, creo que o debate hai que focalizalo aí, porque aí onde está en realidade. Entón, nese sentido, decir que ainda que unha responsabilidade e un cambio, e me consta que hai xente que está enfadada, estamos satisfeitos, eu personalmente estou satisfeita
no sentido de que creo que estamos cumplindo cun deber que temos como goberno, que é garantir a seguridade de toda a xente que ven as festas, eso empezando por aí. E despois, no que ten a ver con hostelería, eu vexo tamén desde outra perspectiva diferente. Eu creo que é unha oportunidade para toda a hostelería da rúa. Me explico. Nesta semana, hoxe é sábado, o luns vamos a remitir unha carta a todos os negocios de hostelería da rúa, ao 100% deses negocios, para darlles a oportunidade de instalar un posto aquí no recinto das festas da rúa, a todos. E todo o mundo vai a ter a mesma oportunidade de vir, nos vamos a poñer un prezo público que será moi asequible, instalaremos unhas carpas individualizadas para cada un deses postos e toda a hostelería que queira vai poder acudir a este recinto da Feira da Rúa. Polo tanto, máis que unha cousa mala para a hostelería, honestamente penso que é bon no sentido de que llevamos a dar a todo o mundo o mesmo tipo de oportunidades, estean ou non estean no contorno da Rúa do Doutor Vila. Non sei se nos queda algo máis que engadir sobre esas festas de verán, sobre esas festas da estación. Seguro que si, eu dicirlle a xente de verdade que ainda que ás veces coste crelo, naide, non digo eu, todos os grupos de goberno que pasaron por este concello, por todos os demais, ninguén está no concello para molestar a xente, todo o contrario. O que implica gobernar é unha responsabilidade importante e deixar que as cousas sigan como estaban. Eu, de verdade, calquera persoa que estuvera nas festas da rúa o ano pasado, eu creo que puido comprobar o problema que ali había. Si nos quitamos de gustos, de tradicións e demais, que é unha cousa importante, non digo que non sexa, pero calquera persoa que estivo nas festas viu que aquelo non podía ser porque é un problema importante. Non sei, de todas formas, este ano fixemos un traballo previo antes de decidir por fin baixar aquí, que foi falar coa empresa que xestiona o antigo andén de Adif para explorar as posibilidades de que non lo volveran permitir ese uso, porque eso se ampliaba o espazo e podía dar unha certa posibilidade de desenvolver ali as festas independentemente do demais. Non foi posible, unha empresa que ten moito traballo no mes de agosto e nos dixeron que non había viabilidade. Entón, ese foi tamén o elemento xa clave e definitivo para 100% decidir que as festas foran aquí abaixo. Non nos vamos a deixar aquí, dixo que iba a haber durante este mes de xullo tamén cousiñas na rúa. Temos un adiantiño para... Bueno, temos o San Cristóbal que non organiza o Concello, pero no que o Concello colabora e que felicitar máis unha vez a Asociación San Cristóbal porque fan un traballo moi importante, fan unha festa que igual o que tiñan que ser as festas da estación, e que se poden ir consolidando tamén como unha festa máis de barrio, unha festa con un certo aire tradicional, que ten un aspecto moi bonito, que este ano tamén crecen un pouco porque vai haber grupos ambos días, tanto o venres que é o día da cea popular como o sábado que é o día do desfile, e eu creo que unha festa que pode ir crecendo pouco a pouco. E logo que che comentaba ao principio do mes de agosto, nos plantexamos este brao como un brao de moitas actividades, no que máis alá do tempo de lecer, do campus de fútbol que celebra o Club Deportivo Rúa, campus de baloncesto que vai volver a ver este ano, tenis, etc., outras actividades, queremos que as actividades festivas e culturais se expandan. Entón, temos programadas actividades de zumba para que poida vir aquí abaixo todo o mundo que así desexe, estamos programando tamén actividades de yoga, queremos facer algunha actividade de orientación cos nenos máis pequenos, pero tamén para adultos, eso por un lado. E despois, en programación musical, non podo adiantalo hoxe, pero podo garantir, de verdade, que vai ser un brao que fai tempo que non temos. Tamén teño que dicir que é moito coa colaboración da Axencia Galega de Turismo de Galicia. Isto é así, e darlle as gracias tamén ao director xeral, a José Merelles, que está colaborando moito con nós e que nos está permitindo tamén que a transición ás festas, eu creo que non vai a ser tan agresiva como moita xente pode pensar. De feito, o luns mesmo, día 5, se non me equivoco, hai un concerto na Doutor Vila, na Praza da Estación, o día 8 vai haber outro concerto na Praza da Estación, que decir que, vai ser un conxunto de actividades que eu creo que pode satisfacer de verdade a todo o mundo que queira disfrutar dun verán na rúa. Pois moitísimas gracias por permitirnos falar con vostede, por aclarar tamén un pouquiño o tema das festas e esperamos que sexa un verán pois agradable e que todo sexa diversión, non? Eu estou segura de que vai ser un gran brao. Moitas gracias. A vos.